a presentación formal e pública do noso candidato ás próximas eleccións municipais e tamén do lema e liñas estratéxicas que van definir o intenso traballo que imos realizar de aquí a maio do ano que ven. En primeiro lugar, quero poñer en valor a enorme cohesión e unidade do BNG na nosa cidade, que quedou demostrada en que a militanza do Bloque de Vigo, de maneira radicalmente democrática, elexíramos por unanimidade o compañeiro Xavier Pérez Iglesias para encabezar a nosa candidatura. O rigor e a capacidade de traballo que demostrou nestes 3 anos e medio como concelleiro e portavoz municipal acreditan sobradamente a Xavier como o mellor candidato á alcaldía de Vigo. Un desempeño co que marcou a diferenza e logrou referenciar nunhas condicións moi complexas ao BNG como a verdadeira alternativa política no concello. Xavier pode que non teña a viralidade doutros, pero ten algo moito máis importante: visión e proxecto de cidade. E fronte á xordeira autoritaria que padecemos en Vigo, el representa como ninguén a capacidade de diálogo. Sempre disposto a escoitar e a sumar, sabendo, como aprendeu no seu intenso activismo nos movementos sociais da cidade, que sin participación non hai democracia. Que a transformación que precisa Vigo só será posible sumando unha tarefa colectiva, pero que precisa de liderados honestos e comprometidos como de Xavier Pérez Iglesias, que vai encabezar unha equipa de persoas capaces, solventes e orgullosas de seren viguesas e galegas. O BNG encaramos as vindeiras eleccións municipais nunhas magníficas condicións de partida. Estes últimos 3 anos e medio só fixeron aumentar unha grande corrente de simpatía, sendo cada vez máis as viguesas e vigueses que ollan con optimismo, ilusión e esperanza ao BNG. Somos a única forza política á alza na cidade a que en todas e cada unha das citas electorais dende 2019 logramos sumar cada vez máis apoio entre as viguesas e os vigueses, recollendo máis de 32.000 votos na nosa cidade para as pasadas eleccións galegas. Por todo isto, o BNG enfrontamos as vindeiras eleccións municipais cheas de optimismo, con ambición e sin ningún límite, tendo plena confianza en que lograremos dar un salto que faga que o nacionalismo galego sexamos unha forza determinante no concello da maior cidade de Galiza. Para iso, dende este momento, arrancamos un intenso traballo para dar a coñecer co noso candidato a nosa alternativa en positivo, para explicar as nosas propostas e tamén para recoller e incorporar máis ideas e máis persoas. Ímolo facer a pé de rúa, estreitando ainda máis o noso traballo directo cos movementos sociais e o tecido asociativo, para darlle voz a quen outros non queren escoitar, pateando, como sempre fixemos, todos os nosos barrios e parroquias. Imos poñer toda a nosa enerxía para lograr un dobre obxectivo: abrirmos en Vigo un tempo novo e facer da nosa cidade o motor do cambio galego que convertirá a Ana Pontón na primeira presidenta da Xunta de Galicia. Deixo vos con ela.